Hola a todos e a todas. En este vídeo imos ver como conectarnos a unha reunión por videoconferencia da aplicación Zoom. Se vos conectades desde un ordenador non necesitades baixar e instalar a aplicación, pero se vos conectades con un móvil sí que necesitades baixar a aplicación de Zoom e instalala. Nos ordenadores abrimos o explorador e tecleamos Zoom, Z-O-O-M. Le damos a intro e entramos na páxina de Zoom. En esta páxina pode ser que vos mande aceptar as cookies, as aceptades, e unha vez aceptades as cookies, aquí na barra principal superior tedes entrar en unha reunión. Tamén tedes ser anfitrión de unha reunión, que ese, en este caso, son o que creo a reunión de videoconferencia. Vos simplemente tedes que teclear en entrar en unha reunión. Unha vez que clicades en entrar en unha reunión, vos vai a pedir o ID da reunión. Ese número, o ID da reunión máis a contrasinal, vola envío eu ben polo Classroom ou ben por correo electrónico. En este caso, eu teño creada unha reunión xa en unha tablet e agora tecleo o ID da reunión. 3220 4397 e lle dou a entrar. Como o usuario que eu teño é o mesmo usuario que ten a tablet, pois entón eu xa entrei na reunión sin ter que teclear ningunha contrasinal. Pero a vos, despois do ID, vos vai a pedir unha contrasinal. Unha vez tecleedes a contrasinal, aparecedes e lle dices entrar al audio por computadora. En este caso, como podedes ver, estaríamos... Bien, salgo de la reunión porque se me acoplan los dos altavoces, tanto el altavoz de la reunión como del ordenador como el altavoz de la tablet. Non hai máis, vir á páxina de Zoom, darlle a entrar en unha reunión, teclear o ID e teclear o contrasinal e xa estaríamos todos en unha reunión. Vale? Pois nada máis.